As chuvias intensas e continuadas das últimas semanas fixeron efecto na situación do Lérez. O nivel do río aumentou de xeito importante, tanto é así que o Concello de Pontevedra propón que se desactive a prealerta por escaseza de auga. A efectos do abastecemento de agua, o caudal do río, un caudal que neste momento está en 17 metros cúbicos segundo, non parece xustificar que estén vixentes medidas de restricción no abastecemento como ter as fontes todas ornamentais pechadas, prohibir, bueno, encher piscinas, bueno, neste momento quen a teña cuberta e quen tiña, porque xa non está, non, é unha medida moi propia de aforrar agua no bran, ou outras cuestións que, si ben non afectan tanto neste momento, bueno, pero que son restriccións que están vixentes. Segundo datos do Concello, a semana pasada o nivel do Lérez estaba en 1,8 metros cúbicos por segundo. Hoxe acadou os 17,3. As previsións de chuvias para os vindeiros días permiten confiar en que o incremento se vai manter. Lógicamente, siga sendo necesario, e creo que esta experiencia tamén nos sirve para ser moi conscientes como sociedade da necesidade de ter un consumo responsable da agua. Estes niveis permitirían, segundo da Silva, que Ence volver a captar auga do Lérez, pero apuntan dende o Concello que o pasado 3 de outubro a fábrica comunicou que ten rota a tubaxe de abastecemento na galería de servizos que suministra auga á fábrica. O tubo de Ence non estaba anclado. O vacialo, por non poder funcionar porque o río non abastecía de agua para uso industrial, que pasou? Que este tubo quedou vacío e flotou. O flotar desplazouse. E o que pasou foi que, en vez de estar aquí, flotou, moveuse e caeu aquí dentro. Caeu no medio, desplazouse lateralmente e caeu no medio da galería. Rompeu. A tubaxe mide uns 10 kilómetros dos que se romperon aproximadamente 380 metros. Para a reparación é necesaria a intervención de mergulladores, unha operación que vai custar a ENCE uns 459.000 euros.